Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Bos días, benvidos a Ponte nas Ondas. A lingua serve para falar. Facemos os guións, lemos as noticias, poñemos as cancións que nos gustan e mentres aprendemos. A través das ondas facémonos pasar por xornalistas e historiadoras. Entrevistamos a músicas, labregos, cesteiras, artesáns. Recuperamos as historias que fan que sexamos como somos. Iso do patrimonio inmaterial. Ponte deste lado. Eu sempre escoitaba a radio no coche, na casa. Bueno, ao principio pode parecer difícil, pero logo podes ir collendo práctica, conocer máis xente na radio. Desde 1995 xa podedes imaginar cantas rapazas e rapaces pasaron polos micros de Ponte nas Ondas, facendo a través das voces e dos sons unha ponte invisible que une Galicia con Portugal. As nenas e nenos galegos e portugueses temos aquí unha antena a falar do que fomos, do que somos e do que seremos. Nos seus primeiros anos foi unha xornada de radio interescolar na que os máis novos, os alumnos e alumnas, éramos os protagonistas. Eu lembro con intensidade como vivíamos os días previos á preparación desa xornada de radio, e o día da emisión era o máis importante porque era o momento no que comunicabas, emitías ese traballo previo que se realizaba nos centros educativos pro día de Ponte nas Ondas, era moi importante. Tengo un recuerdo que no he perdido del primer contacto en la radio, en Onda Cero, que tuve con la gente que movía los hilos, entonces aún tempranos, de Ponte nas Ondas. Foi no ano 98. Conheci o projeto Ponte nas Ondas no ano 2000, quando tive a oportunidade de conhecê-los na Galícia e no norte de Portugal, visitando como professor aqui do Brasil. E tive a grata surpresa de saber que na Espanha, além do castelhano, do espanhol, como chamamos aqui, se fala o galego, em uma região chamada Galícia, com mais de 2 milhões de habitantes. O Ponte nas Ondas está aí justamente para valorizar essa cultura galego-portuguesa e fico muito feliz em saber que eles estão trabalhando até hoje. Sucesso e um abraço a todos de Ponte nas Ondas. Voume embora, voume pra lá, depois de ser máis, tanto día se la. Hoxe, 26 de marzo, celebramos o 30 aniversario. Ponte nas Ondas. Facendo radio en directo en Compostela, Lugo, Vigo, Pontevedra, Ourense, Vimianzo, Valença e Lisboa. Viva Ponte nas Ondas! Redes de historias, redes de pensamentos que coma ondas rompen en redes de palabras, redes na memoria e na rede a ponte que nos transporta a diferentes realidades. Cultura agraria, marítima e oficios tradicionais, mundo de festas e literatura oral, patrimonio inmaterial galego portugués. Ponte nas ondas, voces novas, ponte nas ondas, nuestra radio das vibracións positivas, non? Ponte, escoita, certame de texto. Parabéns, Ponte nas Ondas! Coa palabra ponte en pontenasondas@pontenasondas.org. Estamos na rede do patrimonio, patrimonio está na rede. Déxate atrapar, déxate levar polo que ves. Música, mundo, Río de Xaneiro, Chile, Bogotá.